Aínda que o seu estado de saúde foi empeorando nos últimos días, ninguén se prevía un final tan rápido. A súa ausencia no acto inaugural da exposición no Museo do Gravado de Artes esta pasada fin de semana, en homenaxe a Pablo Picasso, con obras súas e do seu amigo, o tamén artista noiés Alfonso Costa, non facían presaxiar nada bo. A nova do seu falecemento causou un fondo pesar en Aguiño, a súa vila natal, pero tamén en toda a Ribeira, concello que o nomeou en agosto pasado fillo predilecto. Día triste por Manuel, pola súa familia, a que acompañamos no sentimento, e para todo o pobo, non? Eu creo que foi un artista excepcional, internacionalmente conocido, pero sobre todo unha persona entrañable que nos deixa moita obra pictórica, pero que nos deixa tamén un recordo imborrable como persona, non? Manuel Ayaso tiña 89 anos, era natural de Aguiño, aínda que aos 13 anos pasou a residir en Newark, Estados Unidos, aonde emigrou xunto á súa familia. Alí labrou a súa carreira profesional no mundo das artes, converténdose nun pintor de gran prestixio, co seu peculiar estilo expresionista, con múltiples referencias surrealistas. Xa non volverá a pintar, pero a súa obra perdurará para sempre. A familia organizou un acto de homenaxe mañá mércores ás 5:15 da tarde, coincidindo co traslado dos seus restos mortais dende o crematorio de Xarás ata o cemiterio municipal de Ribeira, onde recibirá sepultura. O xoves celebrarase o funeral ás 7:30 da tarde. A familia está preparando un acto con amigos, con música, con un recordo permanente de todos os que o conocía, e aí é onde o Concello brindou absolutamente todo o que é o seu apoio, como que o seu féretro sea acompañado pola policía local, é dicir, a final quen ten que decidir estas cousas é a familia, e nos poñernos a disposición como temos feito. O Concello non descarta nun futuro próximo constituir a Fundación Manuel Ayaso, que se encargaría de custodiar e difundir o seu extenso e valioso legado artístico.